Ben, amigos, distinguido público, agora sí, recén chegados da última xira polo estranxeiro, hoxe en Santalla, a Internacional Orquestra Los Satélites. Se cadra a túa historia, non é distinta a miña, e todo está contado no libro de familia. Falamos da memoria e das cousas da vida, e danlle retratado no libro de familia. Contámosche unha historia que fala da familia, sentimos a memoria como unha forza viva, as bolas a mariola, o catecismo, a billar da peonza, o pizarrillo. Os domingos na misa, pasando o cepillo, xogando as agachadas polo medio do millo, caciques xornaleiros, contrabandistas, leiteiros e labregos, e os vocalistas. Se cadra a túa historia, non é distinta a miña, e todo está contado no libro de familia. Avanza xa vainosa, mételle a túa brisca, que danche retratado no libro de familia. Convídame a un chiquito do viño da barrica, e todo está contado no libro de familia. Quen me dera un arenque, comía ya ta espiña, que danche retratado no libro de familia. Se cadra a túa historia, non é distinta a miña, que danche retratado no libro de familia. Aunque non teñas cartos, na tenda sempre